falar de... Hai premios da lotería que che toca a lotería, por che toca a lotería, che tocan X millóns de euros, non? Pero hai outros premios nas loterías, nos sorteos, que chaman moito a atención, que son estes premios de tantos cartos ao mes pa toda a vida. Buah! Sabedes, eso que ven cun café, que é tanto ao mes pa toda a vida. Canto consideraríades vos que faría falta para que estuvera ben o premio que é sueldo mínimo para toda a vida, ojo, que para toda a vida é moito tempo, Tú con que te conformarías? Con canto? O mínimo que te conformarías? Pois uns 50.000 euros. No, digo ao mes. Ai, ao mes? Ao mes. Ao mes, 50.000. Como 50.000 ao mes? O sea, que me toque ben, non? Pero se che dan 50.000 euros ao mes, non vives nin 2 anos. Canto? 2.000, 3.000? Digo, Eu ao mes... claro, que é un sueldo, estes premios é un sueldo X ao mes, pero para toda a vida, hasta que morras, pum, pum. 2.500. Sí ou non? Está ben. No, 2.500. Libres de polvo y paja, quer decir, 2.500 como si fueran de Andorra, es decir, limpios. Quer decir, vale, estamos de acordo, 2.500, estaría ben, sí. A ver, se son 5.000, pues tampouco lle vai decir que non. Vale, de eso vai o noso seguinte sketch, non? Dun señor que lle tocaron 5.000 euros ao mes para toda a vida. Vamos a la... Anda a modo, papá. Anda a modo, porque ainda has caer e imos levar un disgusto. Vale? Anda a modo. Estamos de suerte. Non sabedes o que nos pasou. Tocounos un sueldo destes de toda a vida, 5.000 euros ao mes para toda a vida. Papá, acabouse limpar o cu co papel este que rasca. Ahora imos comprar o papel este que trae o cadelo. E imos limpar o cu co cadelo. Me cago en la vida. Hai que ver, papá. Muy buenas. Muy buenos días. ¿Qué tal? Muy buenos días. Son Juanra Fernández, director de Dese Café. ¡Qué maravilla! Dese Café. 5.000 sí, señor. euros ao mes para toda a vida. Ahí lo tiene, enhorabuena. Argimiro. Pena que non caera 10 anos antes, verdad? Ai, que Pero bueno, maravilla. nunca é tarde, Argimiro, nunca é tarde. Papá, pon aquí o teu nome. Pon aquí. Argimiro Limoreiro Pachucho. Pachucho. No, está mal. ¿Eh? Está mal. Como? Está mal, papá non é Pachucho. É lo como é. É Pacheco. Non sei que guiámonos pola foto que mandou, parecía Pachucho. Entonces, por eso lle puñemos Pachucho. É Pero bueno, Pacheco. si non é ele, vámonos. No. Papá, a partir de ahora eres Pachucho, ¿vale? Veña. ¿Usted qué prefiere? ¿Pacheco, Pachucho, Paco? ¿Cómo prefiere que o chame? Pachucho. Que ten que ser será. Es precioso. Veña. Que ten que ser será. Muy bien. Vamos a poner la foto, por favor. Venga. Vámonos poñer para a foto, compañeiros, aí con Argimiro. E no nome dese café estamos moi orgullosos de recibiros aquí, o agraciado. Sí. Eu son a filla. Eu son a filla. Pero o agraciado é el. Sí, pero eu son a filla. Xa, pero ele é o agraciado. Bueno, a agraciada son eu que salín a miña nai. Miña irmán saleu ao meu pai e, bueno... Bueno. Xa está, xa saleu. Ai, que guapos salimos. Queremoslle agradecer
Sí. Porque nós o que premiamos Sí. en Dese Café, premiamos Sí. a fidelidade, non? O primeiro. Este home que levará O primeiro que tomou en su vida o café en sí. Bueno, é que é un cachondeo, a veces é a suerte. É un cachondeo porque Xa. el sempre toma colacao con galletas. Sí, sí. E ese día non sei por que se lle dou por tomar o café, aparte que lo colacao botella azúcar, que Xa. dirás tú, pa que lle bota azúcar ao colacao? Xa. Pois el botelle nunca lle está bastante dulce. Ya. É o que queres que che diga. E ese día dixo, el vou tomar un café, Bueno, me cago en la vamos. vida, 5.000 euros, me cago en la vida. Vamos a ca foto. Aí está. Bueno, xa estaría a foto. Moitas gracias. Venga. Moitas gracias. Bueno, chao. Teñeme que Mira. firmar aquí. Sí, e máis quería facerlle unha pregunta. Teñeme que firmar aquí o difunto, quer dicir o difunto. Papá, O agraciado, o agraciado. Teñeme que... non vas pa diante, ponte onde estabas. Séntese que lle vai levar 4 ou 5 horas firmar, porque isto non é unha, Sí. unha cousa é o que se dice, outra cousa é a letra pequena. Mire. Vamos firmar aquí, Argimiro. pero espera un Usted momentiño. me entiende a mí cuando hablo, Argimiro. Usted fale comigo, que lle quería facer é unha consulta, vale? Que pasou? O premio son 5.000 euros ao mes 5.000 euros ao mes para toda a vida. para toda a vida. Sí. Pero, poñamos por caso que meu pai colle, resbala e cae polas escaleiras e morre. Que pasa co premio? Como? Que pasa co premio? Si morre? Sí. Se desaparece o agraciado, desaparece o premio. Son 5.000 euros ao mes para toda a vida. En canto morra o fulano, acabouse o premio. Entonces, si meu pai Sí, acabou o sí. premio... Exactamente os 5.000 euros ao mes para toda a vida van durar o que dure seu pai. Xa. Eso é así matemático. En canto morra el, acabouse o premio. Vamos firmar. E como se van a enterar ustedes de que morreu? Home, entendemos que nos avisará usted, ¿no? Sí. Sí, aviso eu, sí. Porque... De todas maneiras, nós entenderá que polo que nos interesa vamos a estar moi pendientes da súa salud. Ah, sí? Sí. Ah, moi ben. Vámoslo chamar todos os días ás 11 da mañá. O día que non conteste, se acabou el sueldo. Vamos firmar, por favor. Sí. Vamos firmar. Outra preguntiña, se non lle importa. Dos 5.000 euros eses, canto é pa meu pai, canto é pa min? Son 5.000 euros ao mes para toda a vida, pero son de seu pai. Os 5.000 euros son de seu pai, non se reparte. Oh, pero onde vai ir o meu pai? Con 5.000 euros ao mes? Papá non pode andar con 5.000 euros ao mes, que se bota, vai se botar á droga e ás mulleres, Dios mío. Que fai el? Señora, eu non me meto que os gaste no que queira como... Gaste no que queira non, porque estou vendo que vai marchar pa a luna a derrochar cartos e vai se enliar cunha chavala da miña edad, e esa chavala vai chupar o que non está escrito. Entonces será. Pero que quería usted entonces? A chavala esta se lle chupan os cartos, coño, que lle chupa outra cousa, pero os cartos que nos deixa a min, digo eu, non, que son da Pero, familia. señora, o beneficiario do premio é seu pai. Vamos a ver, quen tomou o café? Quen tomou o café? Papá. El. Sí. Pois se tomou o café el, non hai nada Sí. máis que falar. Papá. Os 5.000 euros son dele. Quen tomou o café? El. É o remexinho. É verdade ou non é verdade? Entonces será. Hombre, remexerlo, digo eu, que unha porcentaje poderíame quedar. E dos 5.000 euros de seu pai, usted canto calculaba que debían ser para usted? Más ou menos. Canto lle botou usted? Teño máis ou menos eu Canto? 5.000. Como? 5.000? Son canto? 5.000, 4.000 pa min, 1.000 pa el. 4.000 para usted e 1.000 para seu pai. 1.000 para seu pai. 1.000 euros para seu pai.
Igual son moitos, non? Serán moitos. Que non sei, é que non sei. É que ele ven dunha pensión moi pequena e igual se desorienta e métese nun tren de vida que non che pertenece, papá, entendes? Mira, vamos facer unha cosa, vamos firmar, Argimiro, Sí. usted vai cobrar 5.000 euros ao mes durante toda a súa vida. Sí. O que faga despois cos cartos xa é problema seu. Sí. Se llos quere dar á súa filla ou se llos quere dar ao combo dominicano. Sí. Ese é o seu problema. Ten razón, Vale. sí, señor. Meu pai Venga. leva os cartos e despois deixa 5.000 decide euros ao mes a quen llo pa dar. toda a vida. Moi bien. Vale. E outra pregunta. E non lle podería pagar todo xunto? Como dice? A ver, eu digo por ustedes, porque é un rollo andar nos bancos, que si transferencia para aquí, transferencia para lá, darnos todo xunto e xa marchamos e todos felices. Claro. Pero é que todo xunto, este é un sueldo para toda a vida e nós Toda a non vida. sabemos o que vai vivir seu pai. Moito. Meu pai vai vivir o que lle dé a la gana. Home, leva toda a vida, mira, nunca bebeu, nunca fumou. Por non facer do vago que non fixo nunca ningún amor, fixo. Home, se seu pai unha vez polo menos fixo. No, eu son filla do butanero. Eu, no. Mentre non seña o butanero de Rianxo, non é problema. Pero este por non agacharse, nada, nin a mamá lle daba, Así está de ben, non ves como está? Este vai durar mínimo 50 anos, digo eu, Estáme dicindo que seu pai, ese señor de aí, vai vivir 50 anos máis. Mínimo. 50 anos máis. Seu pai, meu abuelo, Sí. viveu hasta os 103 anos. Vale. Mala erva nunca morre, me cago Pode na vida. ser que vai vivir 50 anos, pero este sueldo é de por vida. Sí. E se sale ahora de aquí Sí, e atropella un coche? teno que atropellar a salida, Hello? Porque en canto salgamos da cá, meto na casa e non deixo salir máis. Vai meter a seu pai, o que lle queda de vida, vai non meter aí na casa. Sí, señor. Ali o pobre señor encerrado, a exprimilo como o pai de la miña mala o fillo. E que ben vai estar. Pero que pasa, non nos queres dar o premio? Non queres darnos o premio? Non nos lo des, non te preocupes, mañán vou a Sálvame a contar que o preu do premio este é unha chilindrada, toda é unha trancallada. O Sálvame. O Sálvame xa non existe, señora. Xa non hai Sálvame. Pois vou as tentacións. Vou a la isla esta. E que moito tardan aí en caer na tentación, verdad? Porque eu xa caería no avión de ida. Bueno, É unha burrada. vamos alá. Isto é un sueldo para a vida, non hai máis Pa que vida. darlle que voltas. Son 5.000 euros ao mes Sí. durante toda a vida. Así que, por Sí. favor, Argimino, ahora sí, firme. Papá, fírmalle aí. Mientras non firmen, Papá, pa que leva la silla? Não quero, não quero. Firma aí, veña. A ver, Argimino, Papá, ti sabes o que tens que facer agora? Sí. Vale. firma aquí, Argimino. ai, a ver, Que mal morre Argimiro, Argimiro ten que morrer no suelo. Déitate, papá, deita. outro lado. Argimiro, Vale. hai que morrer no suelo. Aí. Pois, parece que foi Dios. Muerto el perro, se acabó la rabia. No. Estás engañado. No, No. home, espere. No. Ahora, ao morrer seu pai, No, pero que este non é meu pai. Eh? No, este é o veciño de enfrente. Meu pai é este.